Hola amigos e amigas, bons días. Seguro que todos vos coñecedes o conto de Carapuchiña Bebé, verdade? Sí! Seguro que vos deu pena a pobre Carapuchiña devorada polo lobo e súa pobre aboiña indefensa. Que pena, verdade? Enganaronvos, sí, así como oís. Enganaronvos soberanamente. E a min tamén, está claro. Os vosos pais, os vosos avós e a todo o mundo. Estafaronnos. Realmente non sucedeu así. Quero dicir, como non lo contaron. Sí é verdade que existiu unha carapuchiña, ainda que non sabemos con certeza se era vermella, azul ou tal vez morada. E se o seu nome era ese, ou se chamaba Clotilde ou Bufina. Vaya vostede a saber. Tamén existiu a súa nai, como é natural, e a súa avoa, ainda que isto non se conseguiría. Pero sí sei que había cazadores, moitos cazadores. Porque, imos ver, non se seamos ingenuos. Vos credes que a boa de Carapuchiña podía vivir soa no medio de un bosque e ademais estando enferma? Ou que a unha boa nai se lle ocorrese mandar a súa filliña pequeniña cruzar o bosque durante o mediodía un terrorífico lobo? Que nai máis cruel sería esa, non? Ainda por encima, manda con comida, para que chegue antes. Ai, vicioso de novo. A nena ponse a vacilar o lobo dicíndolle que ten unha boca descomunal. Así, por a coa. E claro, comea, con chulerías ao lobo. A quen se lle ocorre? Cando os cazadores matan o lobo e abren a tripa, alaxen Carapuchiña a súa boía tan campantes. Ala, según Saranguño, como se nada pasase. Imos que isto non o cree ninguén, O que realmente pasou é que, polo mellor será que o vexamos e así seremos estúpidos. Que non ves na vida a miña? Se unha pezuña de ovella que levarme á boca. A este paso, voume facer vegetariano. Ainda por arriba, téndome que escapar deses pesados que pasan o día perseguíndome cas súas escopetas para fardar uns cos outros. Menos mal que son tan malos que non acertarían un elefante a 2 metros de distancia. Onde estás, lobiño? Lobiño, onde estás? Asoma tu buciño, que quero darte un veciño. Anda, lobiño. Non a soporto. A esta non a soporto. E que lle farei eu, miña nai? Perségueme por todo o bosque e xa non hai nin tobo nin copa onde me pode esconder. Da última vez rompeume 3 moas e un cabello, porque díxome que tiña un suculento filete de tenreira, pero recheume de pedreciñas de río a moi malvada. Lobiño, esta vez traeche un apetitoso pastel recheo de guindillas que che fará chupar os dedos. O mellor dito, as pezuñitas. Xa pode esperar sentada. De aquí non me move nin a Garda Civil. Sería boa. Anda, lobiño, apiádate dunha pobre indefensa nena e ten que cruzar o bosque para ir a casa da súa boiña que está enferma e soiña. Enferma, di? Se vai todos os domingos a bailar o fogar dos xubilados e non se perde ningunha excursión. Que pobre, di. As metades dos terreos do bosque son seus e ten un chalet xa quixera xa. Unha parcela de 2000 metros cuadrados. Pobre. Lobiño, dime que es moi veloz, pero son máis. Ainda por riba provocando a nena. Lobiño, vou ata a casa da miña boiña. Quen chego primeiro será deito a un mergullo na piscina olímpica e a comerse a merendoia que me preparou a miña nai. Que che parece a proposición? De aquí non me move. Isto é capaz de afogarme na piscina. Nada, de aquí non me movo. Veña, pesado, que xa me estou cansando. Queres ir dunha vez? Que para iso che paga a miña avó. Para que sales no conto e ese que che amole. A este paso non vas cobrar ningún euro. Anda que reclamas ao sindicato de lobo. Tal como está o traballo, calquera se nega.
chegar ao chale. O da dereita ou da esquerda. Vale. Ti o da dereita e o da esquerda. Pero na caperuza, o da dereita está cortado e ademais está cheo de silvas e de pedriñas. E ademais, non me deixaches elixir. Pois pasas, que parece o lobo e a caperuciña. Tiras pola esquerda. Ademais, deberás contar ata 100 antes de empezar a camiñar. Pero Carapuchiña, se eu non sei contar, nunca fun á escola. Diga, ignorante. Ignorante más ignorante. Non sabes que é importante ir á escola? Pois así aprendes. Veña, e sen saltar ningún número. Pode ver igual. Por fin déxame un pouco tranquila. É tremenda. Non hai quen aguante. Mamá dame isto, mamá dame outro. Está moi consentida. Mandei levar unha sardinha de mel, un quesiño e un pastel a boa. E tamén mandei un bocadillo de xamón serrano para o camiño, porque senón... Pero que vexo? O pobre lobo do bosque chorando sobre unha árbore. Isto é obra de Carapuchiña, que o vai a matar a desgustos e é o último lobo que nos queda san por estos paraxes. Lobiño, que te pasa? Foi Carapuchiña. Ai, dona Caperuza, que viña máis de torta ten! Como puido criana? Vaime matar! Vaime matar! Pois, non se empeñou en que vai a casa da súa sogra polo camiño dos zarzais e dos peñaltos. Polo camiño dos zarzais, vaste matar. Naturalmente, non te dije non. Te contareisen algo da chula Poti. Que barbaridade, que vou facer con ela? Que podo facer? Non podo contrariala. Mira, vai polo carreiro do Val, pola horta de Pepe de María, que é un camiño que non coñece Carapuchiña, e así adiantarás 1 kilómetro e medio. E aparte, evitarás as silvas e os pedruscos. Eses tamén veñen a por min. Tranquilo, a ese xa se trataré eu. Non te preocupes que eses non acertan nin a unha vaca pastando diante deles. Pobrecillo, que pena me da. Por aí! Por aí! Por aí! Pois vaise por aí. Diga ¡A tanto, señores! Onde van con tanta presa? Sei que se lles perdeu algo. Señora Caperuza, que sorpresa. Non ten vostede medo de estar só no bosque mentre melodea por aquí un terrorífico lobo devorador de mulleres indefensas. ¿Devorador de qué? ¿Qué mulleres indefensas vi? Pero por amor de Deus, Serpiño como da familia, non faría dano nin a unha mosca. Só lle queda un desdesai grazas aos lapotes da miña filla, Carapuchiña. Dele de que deben ter medo. Pero tan fermosa é. Se parece unha niña. Loira, de ollos azuis, non é tan guapa, con esa carapucha, e lle queda tan ben. Por certo, Rodolfo Domínguez, non? Pois fíese. Esa nena é capaz de dobrar os canóns da súa escopeta para que cando dispare o tiro selle contra vostede. Bom, imos ao grano de nos calaveria. Díganos por onde se foi o lobo. Por que consentida? A súa, miña alma. A cando termine de falar o da súa, verás se terminou el conto. Queredes dar presa ao perseguido? Imos! Veña, que se vai tarde! Non digan que non lle lo advertín. Por min poden vostedes facer o que queiran. Marchouse por ali. Ai, eu creo que me rompí unha vez.
tempo. Moverá o cabello, sai de la Odio a Caperucina. A mí que me ponía enferma sin inyecciones e pusieronme nun momento 12.355. Isto non pode quedar así. Lobiño é unha alma de caridade. A beira destas. E que podemos facer? Caramba. Que sopapo te dei. Pois con toda seguridad que a ti se está curado. Digo por el tempo que hasta tan de siglo pasou. Lobiño, corre un grave perigo en grandes futuros. Se a nai e a nena son así, imaginades como será a boa. Peor! Debemos correr a casa da boiña e chegar antes de que acabe o pobre Lobiño. Son capaces de tirar a piscina olímpica. Con frío que cae. Veña, vayamos a toda velocidade. A moita velocidade non, que eu non podo nin co meu corpo. Cada vez que me acordo... Rápido! Hai que salvar a Lobito. Osu, para cando termine ese discursito, a Caperucita le ha cambiado el nome por Mary Poppins. Eu non sei se chegarei, pero debemos intentalo. Veña, olle das escopetas que non perdamos máis tempo. Pobre Lobiño, pobre Lobiño. Dio conto que o lobo chegou a casa da boiña, comendo e meterse na cama a esperar a ría Caperucina. Pero en realidade a primeira en chegar foi Caperucina e non a casa. Mellor foi a mansión, a majestuosa mansión. Chegou toda segura de si misma. Sí, señor, libre era ela para as pelexas. Chegou ca súa cestiña, ca súa saliña de mel, co seu queixiño, un delicioso pastel. E o bocadillo xa Monserrano xa había comido, claro. Con todo, non parecía tan importante. Estaba a cestiña sen ningún detalle. Como sabedora, o seu contido non vai causar ninguna emoción a súa instalada, a súa boina. Ou como se soubese que os anos era unha emergencia para aquela importante señora. Con esta convicción, llamó a poder retira ante él, se rodeaba aquilo de ¿Quién tenía los pelos? Lobos, al lobo. ¿Quién tenía los pelos? La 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 la. Ding dong, ding dong. Benvida, señora Caperucina. É un placer tela connosco. Primo, xa está ben. Levo un poquito chamando. Que cara? Non, señorita. Es que da casa hasta aquí hai un longo camiño. Excusas, excusas. Veña, dixeme a boa que xa estou aquí. E non tardes, que estou a esperar. Enseguida, señorita. Como está o servizo? Non se pode confiar en ninguén. A señora comunícame que se debe das chuchillas de demanda a súa nai, porque a súa boa acaba de empezar a dieta por enésima vez. Xa me imaginaba. Fixen ben en comer bocadillo e xamón. A señora di que lle acompaña as súas invitacións. Sígame, por favor.